Imos agora a falar dos transportistas, porque os transportistas galegos hai que poñer a ollada neles porque están inseguros. Eles síntense moi inseguros porque están sufrindo unha serie de roubos nos seus camións cando os deixan aparcados. Roubos das súas pertenzas persoais que deixan na cabina, pero atentos tamén roubos de combustible. Xa vedes, un tráiler desas características como os que estamos vendo, un tráiler moi grande, pode ter incluso ata 1.200 litros de combustible dentro. E os ladróns extraeno. Por eso, pois os transportistas, os camioneiros, pensan que os ladróns forman parte dunha banda organizada, porque non calquera pode sacar o combustible, tantos litros de combustible, a un vehículo destas características. Moitas veces levan ata bombas de achique para sacar todo o gasoil ou gasolina. Hoxe estamos con Iván, un transportista que leva 25 anos na profesión e que xa sufriu máis de un roubo. El di que nos últimos meses está habendo moitos máis roubos, pero ollo cando sube o prezo do combustible, porque aí xa van con medo porque saben o que lles vai pasar. Os transportistas galegos denuncian un aumento na inseguridade, roubos de combustible, incluso roubos dos seus enseres persoais nas súas cabinas. Moi boas, Iván, transportista dende fai cantos anos? Pois xa fai 25 anos. E vemos que o problema do roubo de combustible cada vez parece ir a peor, non? Sí, os camións quedan case sempre nas beiras rúas e a verdade é moi fácil roubarnos. Atopámonos xa diante do que é o teu camión e claro, de canto é o depósito dun camión como este? Un depósito de 870 litros deste lado e uns 420 do outro lado. Hai xente preparada que ven con furgonetas e rouban xa todo o depósito inteiro e despois hai roubos máis pequenos. Como medida de seguridade, nada máis que teño o tapón que rompeno facilmente. Quen corre cos gastos? Nós temos que asumir todo. Nin seguros, nin nada que cubra ese tipo de cousas. Pola noite, nas gasolineras, pois eso, xa bandas especializadas, con furgoneta, con bombas de achique. Cantos miles de euros puideche perder o ano pasado debido ao roubo? Roubaron unha vez, levaríamos uns 600 litros, que serán uns 700-800 euros. Por exemplo, este fin de semana abriron máis portas do contenedor, e bueno, estaba baleiro, non tiña nada, e non pasou nada. No caso dos contenedores, o que usamos cada vez que cargamos é un precinto de ferro, pero bueno, córtano cunha cizalla e abren facilmente. Vos, por exemplo, pola noite dormides nunha cama como esta na que estou eu e non vos enterades do que ocorre detrás. Claro, botanche un produto polos aireadores por onde che entra o aire da calefacción e así, durmenche máis do que podes estar, quedas como anestesiado, e entonces nese caso incluso che entran na cabina e roubanche todo o que tes na cabina. Non é Galicia un sitio no que pase isto habitualmente, isto é máis na zona de Levante, así, levan a carteira, levan os teléfonos, porque quedas desamparado de todo. A Guardia Civil, ti estás nas áreas e sí que pasan, pero bueno, é moi complicado, eu entendo que non vamos ter un Guardia Civil en cada aparcamento no que estemos. O que hai que facer? Poñer denuncias para que polo menos a policía este ao tanto de que está sucedendo.